hoy seguimos coa tertulia de cada xoves, que, bueno, xa sabedes que aquí seguimos de tertulia mentres estamos na publicidade. Penso que se nos deixou de escoitar un pouquiño antes da publicidade, me parece que hubo aí un pequeno vacío na emisión, entonces, bueno, non sei exactamente en que momento se nos deixou de escoitar. A ver se nos están boicoteando, Chema, estarán boicoteando. Pero bueno, probablemente. En todo caso, como nos quedan poucos minutiños, se vos parece, deixamos o tema da auga, non sei que. No, isto creo que dá para varios capítulos. Claro. Sí, vamos a ver, eu para rematar. Sí. Eu non teño por que sospeitar de ninguén. Agora ben, transparencia toda. É dicir, se hai algunha dúbida e ainda por riba repercute na cidadanía que están protestando, pois resulta que algo pasa. Terán que explicar todo isto polo miedo. Chema, tú... Por tanto, por que había ofertas mellores, por que se decidiu por esta? E que análisis fai o Concello de a petición de outras empresas? Punto ao respecto de que isto non foi ilegal. Chema, pero o tema, isto xa ven, xa trae cola, porque tú acordas tamén do tema da basura, que sí, tamén sí, que lle meteron 20 euros tamén aos veciños, sí ou non? Sí. E depois no rural, que ainda o máis preocupante, que no rural sí que lle subiu, fixeron, como que di, tarifa plana. Aí mandaron unha tarifa plana, os servicios hai que pagalos, sí, é evidente, e estamos de acordo. Ora, tú tes que ver que ese incremento... No, pero se hai unha mellora sustancial. Claro, porque tú ahora mesma... O que di María Xosé, é dicir, dice que... Aquí, o tema do lixo, o tema do cartón xa está privatizado pola Diputación, xa recollo unha o do vidrio pasa igual, o dos que lavan os contenedores, outra empresa que lava os contenedores. Ora, parece ser que o Pinto Limpo ten mellor horario, pero que tamén está privatizado por outra empresa. É que todo vai a base de privatizas. E as empresas, lóxicamente, queren obter beneficios. É lógico. Pero é que estou ben, como din... No, pero mira, privatizar, hasta... Bueno, eu son un defensor dos servizos públicos, pero sei que de todos os cores políticos teñen privatizados os servizos. Todos. Se o servizo é eficiente, pois mira, non importa. Claro. O problema é cando hai un incremento do custe do servizo e ti non ven reflectido no servizo que estás dando ao cidadán. Esa é a cuestión. O que decía a nosa ointe do Irixo Barrarcos María José. Tú ves o Concello do Carballiño, os servicios casi todos están privatizados, casi todo, casi. A ti parece que funciona mellor este Concello? Pareceche. Pero vamos a ver. Porque está todo, é que aquí ahora non lle falta xa cadena privatizada, porque aquí todo. Vamos a ver, hai un principio en economía, e Tato sabrá mellor que a min por razóns obvias, é dicir, que a empresa privada quere facer os mellores beneficios con menor coste de inversión. Así de claro. No, eso está claro. E polo tanto, habrá que decir... Con isto non quere dicir que ti teñas que despilfarrar os cartos públicos tampouco. No. Decir, eu entendo, ti cando eres un mandatario tes que mirar todas estas opcións, é dicir, claro, entendes, que tampouco se trata de despilfarrar. Hai que valorar tamén o custe. Imagino que o farán moitas veces. Por que privatizas os servizos? Unha para prestar mellor servizo e outra para forrar custes. Pero vamos a ver, pero aquí... Claro, pero volvemos ao de antes. Si con esa privatización non melloras o servizo, esa é a cuestión. O exemplo telo aquí. Privatizouse a limpieza viaria. Mellorou. No, privatizouse o tema do lixo no rural, mellorou. Pois é o que te estou dicindo, con este equipo de goberno que viñan para facer todo mellor ao Carballiño, que eran polo ben, isto non é polo ben. Que queda pouco tempo e aproveito que falamos de privatización, sanidade. Tamén vai a ser unha cuestión que se vai a falar mañá. Sofía García vai a defender unha moción para reclamar solucións urxentes ás carencias sanitarias no Carballiño. Esta vez non é unha moción tipo, esta vez está centrada no Carballiño. Eu recordo que houve un pleno no que se aprobou que se iba a convocar o Consello Municipal de Saúde, nada máis se supo. Esa reunión que pedida co Conselleiro de Sanidade, pois estamos en xuño, nada máis se supo. O Consello tampouco de Saúde tampouco. Non sei, aquí a concelleira defendeu a seu conselleiro, que era a mellor sanidade, non sei onde está a mellor sanidade, como di ela aquí, pero bueno, non sei se la ten. Vamos a ver, eu creo que a moción é moi atinada e chea de sentido común, a que plantexa Sofía. Por lo tanto, hai aspectos que habrá que dilucidar claramente e habrá que preguntarle a quen lle corresponda. E a pregunta primeira é a seguinte, estou falando un sanitario. Estamos mellor ahora que antes? No, e ademais estamos igual ou estamos peor? E ademais é que se estamos ven o verao, peor. E se ven o verao e sabemos que aquí presumimos, con toda razón, de que nos visita moita xente en verao, pero vamos a incrementar médicos no centro de saúde para atender a esa xente que nos duplica pouco. No, hai unha contestación. España está, todo o Estado español está, é dicir, en pé de guerra, os sanitarios.
Sí. Pero por que está en pé de guerra? Porque hai menos ratios de profesionais con respecto aos usuarios, en fin, menos especialidades, detrimento en eso. E por que? Que subyace aí? Subyace un plantexamento que da oligarquía financiera económica de dereita, extrema dereita, que privatizaron o Pero servicio. cuidado, eu teño tamén curiosidade por ver a resposta de mañá, porque volvemos a estar nesa disyuntiva Partido Popular, Partido Socialista, porque sabedes que hai protestas de sanitarios contra a Xunta e protestas de sanitario contra o Estado. Entonces, a ver si nos van a salir por aí. Sí, claro que lo van a decir. Claro que van a salir por aí. Van a decirlo, sí, pero las competencias en materia sanitaria están transferidas. Y al final nos pasamos que la se dejen de pelota. coñas. Sí. Es decir, o Estatuto Marco, efectivamente, as únicas competencias que ten en materia de sanidade é sanidade exterior, que son do Estado español, que aí tuveron unha actuación que fixeron ahora, por exemplo, no barco este. E era da competencia de tal, Sí, pero cando foi o problema de pediatría, recordas, a resposta era esa, e que ten que abrir Unha o bolsa goberno do Estado unha convocatoria para que podamos contratar máis pediatras. Plazas mil. Sabes o que Exacto. pasa? Non hai que buscar responsables, hai que buscar solucións. Exacto. É o que digo sempre. Pareceme moi pertinente a pregunta de Chema. Está mellor a sanidade antes que agora? Non. É moi sinxelo. É que é unha A resposta- Claro, esa é a cuestión. Témoslle que buscar solucións para que, como mínimo, este como antes, que tiña que estar mellor, lóxicamente. Sí, Vamos cal é a solución? No, pero é que ademais, si localizamos, si facemos o tema local, e o falamos outro día tamén coa cuestión do Centro de Saúde do Carballiño, si o facemos local, aquí temos un problema engadido, que falamos outro día de médicos que non queren vir ao Carballiño, haberá que aclarar por qué, Pero é pola carga de existente. traballos que Pero ten. vamos a ver, haberá que pola solucionar. pero Vamos é a que ver. tendrán que poñer máis médicos, terán dunha vez xa adjudicar a empezar xa co centro de saúde dunha vez ou facer algo, porque isto xa é que se desde o ano 21 ou 22, eu xa me acordo que aquí se falou xa deso. O de Boborá xa Sí, comezou. do Boborá xa comezou, Claro. pero que aquí ainda non sabemos ainda cando se comeza. Pero Ainda vamos a ver. primeiro están cos pliegos a ver se se fan. A parte dispositiva da moción que presenta Sofía, que efectivamente é daqui, non é unha tipo de que se poda trasladar a calquer sitio, non? Di unhas cosas moi concretas. Primeiro, unha reunión do Consello de Saúde. Pero a reunión, levanlle que preguntando pola reunión. Porque non teñen interese en pero, facer. Pero eso está pero como dicen eles que teñen hilo directos daqui os do PP, esa reunión xa debía estar feita xa, Vamos porque a ver. viñan polo ben. Pero non? o Consello de Saúde están o movimento veciñal, está Sí, os sanitarios. os sanitarios Os e os yo- políticos. yo- E se poderían sentar a abordar se podían cal é a sentar situación. e É tan chegar- difícil facer unha reunión. Claro desa. que non, e chegar Eso a é unha voluntad, unidade de que non teñen criterios, que dicir, vamos a demandar isto, ou dicir, está perfectamente todo, que é unha opción, pero non é do caso. E eu sempre digo o mismo, e eu traballei toda a miña vida en isto, non? É dicir, se tú non potencias la atención primaria, estás perdido, pero é máis, é que realmente que teñen que ocultar ao respecto, porque daros conta que se tú tes unha boa atención primaria, un bo PAC ben dotado con elementos técnicos e vos profesionais, estás evitando que a xente se teña Pero, que ser trasladada Chema, a atención especializada. Chema, o PAC que temos no Carballiño está mellor que fai 20 anos ou Está peor. Está peor. Está peor. É que en vez de ir para diante. Está peor, É que- pero está peor, pero non é que o diga Bueno, eu. e xa o vemos cando pedimos unha cita. Pero- No, xa puxen o exemplo outro día Pero, dunha cita que pero- tiña eu pa xuño que vino aquí, Chema, e agora aplazaron para noviembre. Pero eu sempre poño o exemplo tal, é dicir, aplicar o sentido común. Nós temos un servicio, por lo menos espero que non me equivoque e que siga funcionando, de facer unha radiografía. Unha radiografía que é un técnico especialista en radioloxía que está facendo. E hai un servicio de 8 a 3 da tarde. De 3 da tarde a 8 da mañá non hai ninguén. Por lo tanto, o punto de atención continuada non ten ninguén que eu, se son médico, tiro sanitario e este especialista, resulta que ve unha persona que ten un traumatismo e tú tes que descartar que poda ser unha simple contusión ou unha fractura. Pero eso fai falta que alguén este pola tarde. Coño, pero un técnico No. especialista que costa? Pois creas praza. esa praza, o aparato está ali. Bueno, pois isto non se está facendo. Por Que qué? desde hai anos que se Por está qué? pedindo. Mira, Pero se non hai pediatra, non hai ginecólogo, non hai pero a miña matrona. compañeira tuvo unha operación e foi a Rede Pública como ten que ir. Bueno, pois a Rede Pública díxolle que se quería adiantar a intervención, pois que fora Pola a privada. un concertado.
que atenderon no ben, pero non estou en contra deso, pero que resulta que tú estás detraendo os servicios da pública. Entón nós tuvemos sempre unha atención pública de esmero, moi envidiada por todos os outros países, e resulta que se está deteriorando. E iso é, ni máis ni menos, que há unha tendencia política de privatizar. No, e eu penso, ademais, que no caso do Centro de Saúde do Carballiño, ademais da situación que temos durante todo o ano, sabedes que cando chega o verán hai moitos concellos de costa que falan desto, de que necesitan reforzar os sanitarios porque atenden tamén os turistas. Aquí estamos na mesma situación. No, aquí tenemos menos. No, é que o PAC atende a toda a comarca. E hai concellos como Beariz, que triplica a poboación, Boborás, que tamén duplica a poboación, o propio Carballiño. Entón, se xa os sanitarios non dan feito durante o ano, porque falamos de que teñen moita carga, por que non hai un reforzo no verán? Entonces parece razonable o que plantexa Sofía, non? Vayamos a facer co órgano máis próximo da cidadanía, que é o Consello de Saúde, ter unha reunión, facer un examen de cal é a situación, facer un dictamen e trasladar a quen lle compete. Pero se esta moción fai 2 meses que xa foi unha moción de sanidade que calvou outro grupo da oposición e ibanse a xuntar creo que se comprometeu a concelleira de Servicios Sociais, comprometeuse a xuntar o Consello de Saúde, e que ainda nin hoxe. Pero é outro disparate pedir unha entrevista co conselleiro para que tranquilice. Porque además hai unha cuestión, que aquí están gobernando polo ben do Carballiño, PP e PSOE. Oiga, eu estou aquí, oye, Pepe, chamar aquí dunha puñetera vez e que me traigan 3 médicos. Mira, que non nos dá tempo a moito máis, pero claro que me olvidei completamente de falar tamén de outra cuestión que se nos ven encima, que é a dos incendios forestais, o que aconteceu en Boborás este fin de semana. Sí. Creo que tiveches aquí a Manuel Chan, que o explicou. Tuven a Patricia Torres falando do que pasou e a Manuel Chan, que en este caso falaba como forestal, exacto, que o explicou perfectamente. Que foi bastante claro e conciso como se abordan os problemas. O que pasa é que hai que ter vontade política, eu entendo que non é sinxelo, pero hai que ter vontade política, por non dicir outra palabra, para cometer esta, porque ao final é imposible, humanamente, técnicamente é imposible ter limpo o monte, incluso as proximidades dos povos, que ainda que é obligatoria todo eso. Igual que había que abordar outro tipo de unha planificación forestal a longo plazo. Igual esa é a cuestión, pero ti sabes a inxente cantidade de medios económicos, técnicos e persoais que se levan na extinción. Moito, sí. Eso é un alucinarías o que supón eso. Pero e por que non se fai esa inversión en prevención? Mira, Carmen, teño dito moitas veces, quen lle pon o cascabe ao gato? Cando decides parar e dicir, mira, imos facer unha política forestal a moi longo plazo, porque o noso país, a nosa Galiza, ten posibilidades, a nivel forestal. Hai un exemplo, aquí ao lado en Ridimoas, no bosque de Ridimoas, que dende agrupacións ecoloxistas foron comprando bosque, foron limpando bosque, foron plantando especies autóctonas, que é un pouco que decía outro día Chan de hacia onde temos que ir. Sí. Claro, está feito nun lugar moito máis reducido, pero eso é modelo e o que hai que facer é quitar as especies. Igual haberá que comenzar, aparte de hai que mentalidade. Despois temos un problema aquí no noso país, o minifundismo, que non saber quen son os propietarios das milleiros e milleiros de parcelas. Aí tes que abordar, hai que abordar, e se hai que expropiar, de alguma maneira, esa palabra expropiación parece, carallo, que acabo de como é, de decir o Satanás, non? Sí. Bueno, pois igual hai que acometer algún tipo de, porque senón o facer o banco mandas unha cartiña a ver se topas os heredeiros. De mentres pasa o tempo e se vai pasando, ben o verao. Que é moi difícil. Acaba de decir Chema o tema do Banco de Terras. Banco de Terras. Eso cando gobernaban a BNG e PSOE se falaba. Acordas to que dixeron daquela? Comunismo. Lembraste. E despois siles fixeron algo moi similar. Sí. Bueno, para que vexes que é o podredume da política. Mira, hai outra cuestión. Chema, onde teñen que salir a riqueza? A riqueza terá que sair dos montes, non? Vamos a ver, hai unha cuestión que é a seguinte: por que non arde na zona do Deza? Porque está cultivado.
Porque me entende? Porque están facendo cousas aí. Entón aquí, se realmente nin tan siquera se recollen os rastroxos que hai polos montes, pero depois hai cuestións contradictorias. Eu, por exemplo, acabo de firmar un contrato no Concello de Borás, que, por certo, Patricia tuvo informado a toda a ciudadanía do que pasou, pero o día e o momento. Sí, oye, estaba desinformados en todo momento. Eso tamén é de agradecer. Bueno, entonces, eso é de agradecer, pero eso non significa que o problema non vai a aparecer outra vez. Pero eu, por exemplo, firmei un contrato no Concello con Seaga para decir, oiga, como va a haber o período de que van ver o brao, pode haber lumes, vamos a facer unha prevención. Entonces, todas aquelas persoas que queran facer un contrato con Seaga e para que se limpie ese tema de non sei cantos metros antes tal, bueno, firmei, e non veo ninguén. Pero como a min non veo ninguén aquí. A limpiar. Eu teño firmado e pagado tal. Non, e acabo de dicirlle algo así, oye, iso como funciona. Onte veo un topógrafo a facer o tipo de cosas. É un tema delicado, pero xe que, pues olvídate. Que ocorre? Que a responsabilidade en este momento non é miña. Si pasa algo, porque firmado. Pero ese non é o problema. O problema é que non é eficaz ese servicio. É que os concellos tampouco hai que botar culpas aos concellos. Eles non poden facer máis. Eles tampouco van entrar en terreos privados para cometer ese tipo. Pero estou che dicindo capacidade económica, pero chema fala do convenio con Seaga. Eso é o que eu descoñecía. Sí, había un plazo determinado para cometer ese tipo de tiñamos nós un plazo determinado para firmar un contrato se queríamos, co cual a mí me sonera de calquer responsabilidade en un momento se hai un incendio en ese tramo, non nas cuestións, é dicir, non está feito para todos os eidos que teña calquera, sino aquilo que ten que ver o perímetro con respecto de seguridade, de seguridade, vale. Entonces, pero non veñen. Bueno, pero aí é outro tema. No, pero de todas maneiras, vemos cada ano como as brigadas forestais, falábamos antes de reforzo sanitario, reforzo forestal, de prevención, non falo de extinción, de prevención. Pero na prevención había que meter os orzamentos, na prevención. No, pero o que iba a decir, na prevención, sempre. Peña, o que iba a decir era que as brigadas para previr hai que constituílas antes, para que desbrocen antes. Si empezan a desbrozar ahora, cando xa está ardendo, vamos a ver, ti sabes, Carmen, mira, eu desbrocei fai mes e medio, un eido, e xa está. E teño que voltar ahora outra vez. É dicir, hai que tamén, sabemos a realidade do que hai, dicir, non é só un factor. Non é só un factor, é dicir, non é moitas veces queremos dicir, que a culpa, por que non entrou o Concello? A culpa é túa, do responsable. A ver, os responsables políticos hasta certo punto. Os veciños temos moita responsabilidade. E despois en Galicia temos un problema crónico que é iso. Descoñecemos, creo que non sei se é o 30, ou igual me estou dando un dato erróneo, vale? Non sei se é o 30 ou 40% das parcelas non se sabe cando son os donos. Pero aí ten razón a administración, se realmente hai ese déficit de información, de intervir. Sí, claro. Sí, hai que intervir. É que non queda outra, hai que intervir. Ahora ben, o problema que suxace aí e o problema é un modelo tamén de tratamento do monte. Eso é o que estábamos falando. O que dixo moi acertadamente Manolo Chan. Moi acertadamente Manolo Chan. Pero digo eu, se Manolo Chan, que é un especialista, leva toda a súa vida laboral, sabe realmente que non está aí, sabe exactamente que son os problemas. Por que as persoas que está por enriba dil, que teñen responsabilidades, que poden tomar esas decisións, por que non a fan? Bueno, está Pepe que é compañeiro de Chan. No, pero sabedes aquí, creo que a prevención forestal non luce na foto, dixo Manuel Chan tamén. Claro. Unha cousiña solo. A recordar que a Xunta comprometeuse a ter feito o proxecto do Centro de Saúde no primeiro semestre deste ano. Faltan 15 días, a ver si sale. Sí, como facer o proxecto o primeiro semestre do ano, ten razón. A ver si sale, faltan 15 días, a ver si sale. Veña, que nos imos a publicidade non. Ti eres unha persoa de fe. Eu sempre son de fe, Graciñas, e ata a próxima semana.